El proxecto Terra nace en enero del año 2000 como un proyecto cultural muy ambicioso para conseguir que el hecho arquitectónico y territorial adquiera una sólida presencia en el ámbito de la educación. Es un proyecto didáctico dirigido a la educación secundaria obligatoria con el fin de contribuir a mejorar el conocimiento que los escolares de Galicia deben tener de la arquitectura y de la identidad gallega. Este complejo y amplio proyecto educativo encontró el apoyo del Colegio Oficial de Arquitectos de Galicia y de la Xunta. Los participantes realizan además visitas guiadas entre las ciudades gallegas para conocer su diversidad. A realidade do país na súa diversidade en xeral é moi descoñecida para o propio alumnado, non? Aínda que pode parecer chorras, é máis fácil levar unha excursión de alumnos a Marbella ou a Benidorm que traelos a Ourense ou a Ferrol, non? Entón nos atopamos que, evidentemente, as nosas propostas contribúen dun xeito moi claro a que a xente tome consciencia de que o país é máis diverso do que parece. El proyecto consta de cuatro fases, la primera consistente en la elaboración de las unidades didácticas y los materiales de apoyo, una segunda consistente en cursos de formación del profesorado, una tercera en la que se remite a los centros educativos que lo soliciten los materiales adaptados elaborados y una cuarta en la que se remite también a los centros la programación de actividades de las visitas. Ana Garrido animaba esta mañana al profesorado ourensano a participar en las jornadas para conocer a fondo este proyecto educativo. Eu quería facer un chamamento a todos os profesionais do ensino nesta etapa, neste caso de primaria, que se sumen á formación para usar estos materiais, porque a longo plazo é gratificante, sobre todo aforra moitísimo esforzo en non volver a repetir os contidos ano tras ano. Os rapaces o entenden moi ben, é unha cousa moi reflexiva e moi ben adaptada. Eu quería animar, por tanto, os compañeiros de primaria tamén para que se sumen a estas xornadas, non, do 23 e 24 nesta cidade.